Eu no Outeiro non conocía máis co Pedriño. Pero contame da Casa da Culpa. A Casa da Culpa é o que ollo, cando íbamos ás misas a Saduri, a confesión a Saduri, ao Rosario, e houve unha vez unha misión en Saduri, íbamos tamén a Saduri á misión. A ver, según íbamos, a última vez que desapareceu todo ca carretera. E unha casiña que estaba así como debaixo dun balado, tapada así con as loixas por riba, e vi esa porta aberta, tiñan eles de Outeiro nabos e así, que patacas e baixiña, e dicían, esa era a Casa da Culpa. Decían os do mismo Outeiro. Os do mismo Outeiro, decían. Claro, e a de Marcella, entón era a Casa da Culpa. E que querían decir ca Casa da Culpa? Que querían decir que cando prendían a alguén, que os entraban ali na Casa da Culpa, e despois que lle estaba caindo unha gota de auga na cabeza, diaria. Que eu que sei. Unha deso desapareceu todo. E o que agora desapareceu todo. E do Camiño da Forca tú sabías algo? Nada, o Camiño da Forca. Di que levaban a xente a forcar ali por o camiño. Por eso lle chamaban o Camiño da Forca. Pero nada máis. Nada máis. Non preguntes máis nada. E da Casa do Escudo? Da Casa do Escudo sabes algo? A Casa do Escudo era do tío Agustín, era unha casa rica. Casa de unha persona moi rica. Sí, pero non sabes de que non heredou ele. Que non heredou? Pois heredou no tío Barbas, que lle era irmão. Despois quedaría, pero o Barbas non tiña familia, heredarían todos os sobrinhos. Bueno, pero eso é unha historia reciente. É unha historia reciente. O Barbas foi casado con dúas mulleres. Con dúas mulleres. A primeira sei que tiñan cuartos, que tiñan unha agencia matrimonial, non sei, fora de España, non sei, eu non sei como é o conto. E despois casou... Non, primeiro casouse cunha... Como se apellidaba esa xente? O Barbas e outro, e Agustín. Agustín era irmão, non me preguntes. Non sei como se apellidaba. Pero de que época era esa xente? Conocíchelos ti? O Bárbaro sí, hombre. Digo que o Bárbaro sí. Pero esos son xente de agora. Son xente de primeiros anos que tiño eu, tamén conocía o Pedriño e a muller e os pais do Rivas, que eran de edade máis ou menos da miña mãe. De principios do século. A abuela cando naceu? Ti naciches no 29, a abuela no... A abuela tiña 20 anos. Ela naceu entonces no 2009. No 1009. Cando se casou tiña 20 anos, sí. Por aí.